Por poñer un exemplo, cobrar un fixo de 100 euros anuais, que máis ou menos é o que pode sair, non? Estou falando do fixo, non da parte variable que vai a variar en función do consumo que haxa, pero un fixo de 100 euros anuais, 120 euros anuais, asa ou non asa consumo, non é o mismo cobrarlo pois alguén que ten un nivel de renta baixo a alguén que ten un nivel de renta alto, eso entendemos todos, non? Entón, tamén nese sentido é un imposto absolutamente injusto. E incluso, eu creo que se poñemos un exemplo práctico hasta nos daremos conta do absurdo que é. Ese fixo que se vai a cobrar con independencia de que haxa ou non consumo pode dar lugar a situacións tan absurdas como a seguinte. Claro, que pasa con aquelas traídas ou incluso con aqueles pozos que nunha época do ano determinada se secan? Que pasa? E pasa moitas veces, non? Paga lo mismo. Seguirían pagando, claro, seguirían pagando sin ter auga. O sea, eso é un claro exemplo de que esta lei non se fixo nin tendo en conta, non? A realidade deste país, nin tendo en conta que, bueno, que hai situacións que obviamente non ten ningún sentido a ese tipo de situacións aplicarlle un imposto como este. E tamén é unha lei que na aplicación práctica vai a introducir hasta problemas entre veciños. Por exemplo, no caso das traídas veciñais, ¿no? E comunais, onde hai pues, varios usuarios desa traída. Claro, como do que se pretende, o sea, o que se pretende con esta lei é cobrar, e dá igual, ¿no? A forma, cobrar e punto, da forma máis cómoda. No caso, por exemplo, de que un dos usuarios desa traída veciñal non pagara o canon, terían que responder do pago do canon o resto de usuarios desa traída. O sea, hai 5 veciños que usan unha traída, un non paga, irían a cobrar os outros. O sea, dense conta incluso hasta do problema entre veciños que temos en riba da mesa, non? O sea, eu creo que unha lei que non ten nin pés nin cabeza e non ten nin o mínimo de sentido común, non? Bueno, e é unha lei que, claro, en principio, porque eso foi un tema tamén que se debatiu bastante, incorporaba a obligación incluso de instalar contadores en todos os pozos particulares, traídas e tal. Ben, esa obligación eliminouse no trámite parlamentario por unha cuestión. O sea, ahora non existe obligación, eso é certo. Tal e como quedou finalmente a lei, non existe obligación de instalar contadores, que ao final case obligan, e vou explicar como, a instalalos en todos os casos, pero se eliminou esa obligación por unha razón, non porque entenderan que non era xusto instalar os contadores, non, porque o propio goberno do PP dixo, claro, e controlar o consumo de todos esos contadores se vai a costar moito diñeiro, e ter xente para controlar todos esos contadores vai costar moito diñeiro, tanto diñeiro que a mellor hasta nin compensa cobrar este imposto. E que fixeron? Bueno, o que quere instalar un contador que o instale, e o que non o queira instalar se lle vai a cobrar polo método de estimación obxectiva. Como? Se vai a cobrar unha parte fixa en función do número de habitantes censados en cada unha das vivendas. Como? Pois por tramos. Hasta 2 habitantes unha cantidad, de 2 a 4 outra, de 4 a 8 outra e de 8 en diante outra. Fixa a unha estimación do consumo que pode haber, non? En función dese número de persoas que viven na casa e cobran. Que é o que pasa? Claro, esa cuota fija que van a cobrar, non? Sin ter en conta nin o consumo, solamente en conta, o sea, solamente tendo en conta o número de habitantes de cada unha desas casas, vai a ser bastante elevada. Co cal, a xente que non consuma, non? Moita auga, vai incluso a coller e decir, pois poño un contador que casi que me compensa. O sea, por la parte de atrás, finalmente, casi van a obligar a todo o mundo e de forma universal a ter que instalar ese contador. Do que se trataba neste caso era de cobrar, non do controlar os contadores, bueno, cobro en función do censo, que esos datos sí que os teño e cobro, además de forma moi fácil. Van a obligar os concellos a pasar o recibo dese canon da auga co recibo de recollida do lixo, non? Entón, escapar deso, moi difícil,
intentar incluso, porque hai moitísima xente que di, pois eu non declaro o pozo que teño e tal, moi difícil, porque van a aplicar o método de estimación obxectiva. Se hai unha casa dada de alta e vive xente, hai auga, o sea, ninguén vive sin auga, non? E van a cobrar en función do número de habitantes. Entón, escapar é moi difícil. Defraudar, bueno, non sei se é difícil ou non, desde logo é peligroso, porque hai un régimen sancionador na propia lei que incluso contempla sancións de hasta 30.000 euros no caso de que detecten algún pozo ou traída sin declarar, o sea, 5 millóns das antiguas pesetas. Entón, eu creo que, bueno, que do que se trata, e son exemplos moi claros con esta lei, é de recaudar. Non se garantiza, por exemplo, poñamos por caso, hai unha traída veciñal ou un pozo que sufre unha avería e estás pagando o canon, non che garantizan, e non o van a facer, obviamente, non o vai facer a administración nin a Xunta, non vai facer a Xunta a reparación desa traída. Se queres seguir tendo auga, vas a ter que reparar aquí. Eles te van a seguir incluso cobrando o canon, teñas ou non teñas auga. Entón, bueno, é unha lei absolutamente injusta desde ese punto de vista. E é unha lei tamén que, a pesar do que se di e que intenta gravar aos que máis consumen, precisamente o que fai é favorecer incluso aos que máis consumen. E me explico. Vamos a ver, co antigo canon de saneamento, o ano pasado a Xunta recaudou 34 millóns de euros. Ese canon que se aplicaba só no caso de que existira unha traída pública e tal, non? Ben, con este novo canon da auga prevé recaudar no primeiro ano de aplicación desta lei 68 millóns de euros. De 34 a 68 estamos falando do doble, non? Para que despois digan que non suben os impostos con esta lei, non? Suben xa o doble. Deses 34 millóns de euros a maiores que pretenden recaudar no primeiro ano de aplicación desta lei, na memoria económica da lei o que se di é 27 millóns de euros. Deses 34 a maiores, 27 millóns de euros prevese recaudar dos particulares, o sea, de usos domésticos, e 7 das industrias. Traemos contas xa incluso da cantidad, 27 millóns de euros os particulares, 7 as industrias. O sea, hai unha diferencia xa considerable, non? Claro, podes dicir, claro, é que particulares hai moitos, e industrias tampouco é que haxa tantas. Claro, pero se poñemos un exemplo, só un exemplo, nos daremos conta realmente do que hai detrás incluso desta lei, que hai un beneficio fiscal precisamente para os que máis consumen. Unha industria sola, solamente unha, ENCE, que todos coñecemos, de Pontevedra, as celulosas, unha industria sola, pagou o ano pasado polo canon de saneamento máis de 5 millóns de euros, polo antigo canon. Entón, a pregunta eu creo que é obvia, non? É evidente. Se unha industria sola pagou 5 millóns de euros o ano pasado, como prevén recaudar 7 millóns de euros nun ano de todas as industrias? Aí faltarían, bueno, desde Meirama, as Pontes, a Lumina Aluminio, a refinería, a Finxa de Santiago, etcétera, etcétera, etcétera. O sea, moitísimas industrias. Como? Se recaudaron 5 millóns de euros dunha industria o ano pasado, ahora prevén recaudar 7 millóns de euros das industrias. Xa non falo das centrais hidroeléctricas que consumen e utilizan moitísima auga para generar enerxía eléctrica que estamos vendo todos que non está baixando precisamente, non? Está subindo. Entón, que é o que hai detrás deso? Que é precisamente aos grandes consumidores, as industrias, as que utilizan a auga para sacar un beneficio económico, os que van a ter unha reducción considerable do canon da auga. Reducción que non va a desatermos.